Eu non teño planos. A mí se me dan planos, non sei facelo. Non teño capacidade, porque un plano é facer por planos ou por fotos, non. Sei nos facer pola miña imaginación como eran, pero non tiña puta idea de... Estas palabras na televisión. É de Cambados e desde os 9 anos foi mariñeiro. Agora vai cumprir 70 e, xa retirado, ten unha paixón: facer maquetas de bateas, barcos, lanchas de pesca. Algo que el tamén coñece por experiencia. Madeiras de caixas, destas do peixe, caixas. Tiño un amigo aí que é carpintier, que me chaman Chicho, en Santo Tomé. E pásamas por unha máquina e deixamas como se foran novas. É o que uso, madeira de caixa, claro, pois teño que comprar ferramenta, pintura, tornillos. O que queres, non é un gasto. Eu son moi rápido, que debía... Xa moitos que entenden desto, dime, párate, si pillos ben, lixos, e prepárate para puñer os barcos ao dereito. Pero a mí non me dá paciencia para puñerme así con tanto tempo e quero acabar pronto. A veces perdes a paciencia, non? Ah, sí, coño, me marcho, me xoca a partida e depois veño outro día sin presa ninguna. Exacto. Antonio deixou o mar hai 6 anos. O seu último traballo foi no barco dun bon amigo de Cambados, que xa recibiu unha das embarcacións. Unha desas pequeniñas, regalou-me. Dixiña, tenme que fazer unha, e fixo-me unha desas pequeniñas, e teño ali na cociña. Moi ben, sí, está. Eu estou moi contento con ela, sí. É como se fala, meu primo. O ano pasado viñeron por aquí uns turistas de Vincer, así, eran vascos, e me dixeron, e me ajustaron os barcos destes, e levaranme dous matrimonios, levaranme a cada seu. Eu nomás que lle dixen, están sobre 100 € e tal, e dirme 200 euros por cada un deles mismos. Deberían ajustar tanto, e levaranos. Xa hai un par de anos, se foran malos ou cualquier cousa, chamaría, mas me deixaron o número de teléfono. Xa xuntou ele ao mar, andaban así, que lle mete unha orsa, pa que non dean volta de quilla, ele ten un barquinho, unha lanchilla pequena, e botas, e vainas a detrás das buscalas, así, que eso tapos así, pa que o barco teñe unha orsa, mexerando, non sei onde andará por aí, para botar as botas polo bran, Era o que sabía facer, ir a coñer barcos de un corcho, de madeira, de calquer cousa, que tiñeño unha vela de papel, e arremancado por aí, polo sarrido, por aí, e botavos, eu xojando sempre así detrás deles. Mesmo lle puxo o nome da súa neta, Cayetana, a unha das lanchas. Recoñece que agora ten máis paciencia e non sabe que será da colección no futuro. Tiño cabreado moito cando andaba a mar, cando tiño o barco. Cando tiño o barco, claro que me cabreaba. E o mellor botaba algo contra Dios e Dios axudábame. Era así, nada máis. Non sei, o mellor isto non sei, tendré que deixalo porque miña muller vai se jubilar. Senón, cerro, entrego na xunta a Abros de Puerto e os barcos que teño aquí se levarán os meus fillos, se queren ou non sean. Poden ver calquera día na lonxa de Tragove, en Cambados. Antonio é un bello mariñeiro que segue pegado ao mar coas súas maquetas de madeira.